Dous grupos de teatro da Pobra os das Ampas de Cadreche e de Banda Seca serán os encargados de inaugurar a mostra coas adaptacións de Peter Pan e Charlie e a fábrica de chocolate, o luns e o martes, respectivamente. E vamos a ter dous grupos chegados do Concello da Pobra, que son dous grupos tamén que vemos sempre despuntando en outras artes, como poden ser as curtas cando vamos a Alberto Romero, que son ese grupo da Ampa de Cadreche e tamén de Banda Seca. Todas elas van nos amosar o que son as súas montaxes. Algúnas son versións e adaptacións de obras xa coñecidas e outras son obras de nova creación. A partir do mércores tocará quenda aos grupos locais de Ribeira. O grupo de teatro do Colexio Ballón levará a escena dúas pezas, Os Galácticos e A Viaxe Soñada. O xoves e o venres serán os alumnos do Galaxia e do Colexio de Artes os encargados de subir ás táboas, mentres que o Grupo Municipal de Teatro Infantil de Ribeira clausurará a mostra o sábado 3 de xuño. En total pasarán polo escenario 150 pequenos artistas. Van a pasar durante estes días polo auditorio máis de 150 artistas, pero a xente que vai estar implicada en todos esos traballos vai a superar as 400, porque non só os rapaces e rapazas que van a actuar encima do escenario, sino voluntarios, familiares, profesores, etcétera, que van a estar axudando ao que son as montaxes e todo tipo de tarefas de escenografía, etcétera. Todas as funcións serán no auditorio ás 7:30 e poderase retirar a invitación media hora antes do comezo.